Bueno, señor Santalices, vou perder un segundo solo en contestarle. Probablemente pisara algún máis hospitais dos que pisou vostede nunca, que nunca se aceu a súa profesión. Do resto do Festival del Humor que nos ten acostumados nas súas intervencións xa, nin vou facer referencia. É difícil, señor Alejandro, para construir un hospital público, miren, non fai falla privatizar a construción, non fai falla introducir contratos de innovación con empresas privadas. Para construir un hospital hai que ter vontade política e ganas de apostar pola sanidade pública, que é o que vostedes non teñen. Por certo, referido ao Hospital de Ourense, imos ver cando construen, porque licitaron, pero como lles faltan eses 14 millóns de euros da financiación que tiñen asociado ou outro contrato que sacaron de provisión de servicios, pois teñen a cosa un pouquichiño parada. En canto a modernización do sistema que se referiu, señora conselleira, isto é a modernidade, isto é a modernización. Si a modernidade son os recortes en persoal, os recortes en recursos humanos, os recortes en recursos materiais, si a modernidade é que os hospitais, os centros de saúde teñan goteiras e hai que traballar entre cubos de auga, eu non quero esa modernidade. E vostede di que apostan polo I máis D. Pero fíxese, apostan polo I+D privado. Que casualidade. Non hai posibilidade de facer investigación e desenrolo na sanidade pública e nas nosas universidades. Non temos xente preparada nas nosas universidades para facer ese traballo, non, señora conselleira. Claro, hai que encargarlo a empresas privadas. Falou de modernización das contratacións. Encantan os eufemismos a vostede. Marco legal, se referiu ao marco legal e dixo que era anterior. Evidentemente, a privatización da sanidade leva preparándose décadas, non é cousa deste goberno, leva moitos anos preparando coas legislacións adecuadas para que os estén vostedes aquí privatizando o último que queda, dende a lei 15/97, a ese informe abril que vostedes, no que vostedes se inspiran e lle encanta nomealo o señor Feijó, que nomeou a semana pasada, pero tamén as súas propias privatizacións, as súas fundacións públicas, non? E continúan coa forma que teñen de enganar a xente. Falaba vostede que cando precisan un TAC van ao mercado e o compran, como que si fueran a comprar pois unhas navizas, señora conselleira. Mire, o que están a facer agora mesmo é privatizar non só a compra, sino a xestión, o mantemento e toda, incluso, a formación continuada dos profesionais en canto a alta tecnoloxía. Sacaron ese macro concurso, ese diálogo competitivo. Por tanto, non fale de mercar maquinaria, que evidentemente fai falta, e cando hai que renovar, hai que renovar. Pero que non estamos a falar diso aquí. Estamos a falar de que vostedes están privatizando a sanidade mediante contratos que implican xestión e mediante contratos que implican, ademais, pois unha explotación posterior deses servizos. Si non, por que van a ter os pliegos, plans de negocio para eses servizos que van a desenrolar esas empresas? Falaba vostede de que as necesidades non se inventan. Pero que as necesidades se inventan. Esa é a especialidade do capitalismo. Vendernos cousas que non precisamos a altos prezos, señora conselleira. E vostedes son a ferramenta que teñen as empresas para introducir na nosa sanidade pública pois, os seus intereses, non, parasitando os nosos orzamentos sanitarios. E se non, que pintan vostedes nesas charlas dos grupos de previsión sanitaria, do grupo Sedisa, do grupo Gertech? Que pintan vostedes falando nas charlas cos empresarios? Que pinta, que pintaba o señor Pablo Torres, director xeral de recursos económicos do Sergas, ese que asina todos os contratos privados, ese que non lle gusta moito falar galego, no club Gertech falando de estrategias para a xestión da tecnoloxía sanitaria? Que pintan vostedes neses sitios? Vostedes teñen que xestionar a sanidade pública, non facilitar a entrada de capitais privados para parasitar a nosa sanidade pública. Por lo tanto, menos demagoxe, cando veña aquí de falar no que se invisten os cartos de Europa, non fale como se os cartos foran o maná que cae do ceo. Os cartos europeos son cartos públicos que saen do peto das cidadás e dos cidadáns e que, polo tanto, mentre se invisten nas privatizacións sanitarias, se están deixando de investir nas cousas necesarias. Primeiro, na nosa sanidade, como é o persoal público, tamén na atención primaria, que vostedes están a destruir, e en moitas outras cousas, como a educación, os servizos sociais, etc. Esa tamén é a herdade
herdanza do seu artigo 135, esa tamén é herdanza desas medidas de austericidio da troika que a vostedes les encantan e comparten neses clubes de empresarios cos que están introducindo a privatización salvaxe da nosa sanidade. Gracias.